Bos días a todos, gracias en primeiro lugar á presentación, ao presentador, tamén ás institucións convocantes, nomeadamente a Academia e o Concello de Lourenzá, desde logo a todos os presentes. Na miña intervención está titulada Relacións de Fernández del Riego coa diáspora. Hai cousas que xa foron ditas ou avanzadas en textos ou intervencións anteriores, outras que quizás sexan despois, de modo que verei de facer pois unha máis rápido posible unha síntese dunha acción que Paco del Riego desenvolveu con grande entusiasmo, especialmente desde fins dos 40 ata principios dos 60, despois xa foron cambiando as cousas, non? Toda esta acción ten que ver non só coa súa propia posición personal e coa súa capacidade para tecer relacións e incluso establecer pontes, senón tamén ten que ver co contexto político e co contexto cultural, nomeadamente de Galicia, ainda que non só de Galicia, que se ve afectada, como xa se dixo aquí, por resultados que teñen que ver coa Guerra Mundial, despois coa Guerra Fría, coa Guerra Fría cultural e todo eso. De algo deso ten que ver, está presente nas relacións del Riego cos seus amigos e cos seus corresponsais alén mar, ou non, pero basicamente alén mar, pero dado que é unha figura bastante amplia e que así pues, que non paraba ningún día de traballar, de escribir, de corrixir e de facer tantas cousas como editor, como corresponsal, como conferenciante, etc., pois xa haberá tempo para salir para tocar todos estes asuntos. Na intervención anterior de Pablo García falábase dos disensos que existían entre a posición de Del Riego e a posición dos exiliados, emigrados, nomeadamente de Seoane. Eu tamén acabarei con esta refletindo un pouco sobre estes disensos que ele chamaba productivos. Eu creo que sí, que son productivos, pero antes vou contar algo máis concreto, que son as súas relacións coa diáspora, partindo dunha idea que en principio pensei como título desta intervención, que sería Fernández del Riego, cónsul da diáspora galega. A idea de aplicar este término de cónsul quizás sexa un pouco excesiva, pero venme suxerida en parte por un texto moi prospectivo que naquela reunión que o rector Manuel Díaz y Díaz fixo na Universidade de Santiago en 1976-77, que convocou uns cuantos intelectuais galegos para imaginaren conxuntamente Galicia 2002, que sería 25 anos máis tarde, non? Verdad que lido agora aquelo deixa moito que desear, pero non é do caso, non é do libro do que vou falar, senón dunha das intervencións, na miña opinión, máis orixinais, como non podía ser menos, de Álvaro Cunqueiro. E Álvaro Cunqueiro, que non sabía, digamos, economía, nin se dedicara á política activa moito, dixo nun momento determinado: eu imagino para Vigo un goberno de cónsules. Non importa que ahora o curso da historia teña ido por outro lugar, pero creo que esta referencia á función consular de Vigo váleme ben o que aquela, o que é a obra de Fernández del Riego como relación coa diáspora nun sentido moi lato, porque a diáspora ocupa moitas cousas, ocupa emigrantes, ocupa emigrados, ocupa exiliados, ocupa refuxiados, que non entraremos en todos estes matices porque serían moi difíciles de resumir un pouco o tempo. En todo caso, esta referencia de Cunqueiro penso que define a figura del Riego como, primeiro, como un elo imprescindible entre a cultura galega do interior e a que estaba a ser creada antes e despois da guerra polos emigrados e polos exiliados, e esta definición de cónsul, que creo que é menor, pero non máis aqueida, que a de ministro. Incluso nas biografías máis recientes fálase de ministro de Asuntos Exteriores do Galeguismo. Bueno, ser ministro é unha cousa moi específica. En todo caso, sería embaixador, pero nin embaixador era, porque o embaixador trátase con organizacións, con estados, e con xente estranxeira. En cambio, os cónsules tratan a xente da súa propia nación, da súa propia raíz, da súa propia estirpe. Por eso creo que podíamos acuñar un pouquiño esta idea de cónsul, non? Non sei, as referencias que
Paco del Riego ten co exilio, coa diáspora, digamos, son bastante antigas, non? Porque xa sendo un rapaz, un estudante universitario, comezou a colaborar non só na prensa do país, senón en moita prensa do exilio, especialmente na Fouce, a publicación da Sociedade Nacionalista Pondal, onde publicou pois, entre 10 ou 11 ou dúcia de artigos, máis ou menos, que están, por outra parte, recollidos no libro que prologou Beramendi para a Galaxia este ano, que mostran xa este interés, esta vocación personal, por cultivar a presencia do galeguismo no mundo da emigración americana. Isto farío pois, a través de moitos medios, como direi despois, as revistas Galicia, a revista Galicia Emigrante, revistas máis de menos tirada, en fin, revistas de Buenos Aires, de Montevideo, de México, sobre todo tamén de Caracas, en fin, que foi unha labor consular que moi interesante, moi importante, e do que el mesmo, e con isto completo a referencia de Cunqueiro, foi en parte consciente que nunha carta xa bastante despois que dirixe a Piñeiro, dille: queixase dos pedidos que lle chegan de Bos Aires, que son tan insistentes que, dice el, tomárona conmigo. Non me deixan en paz. Ata o punto de que parece, e cito as súas palabras, como se tencionasen faguerme cónsul xeral sin retribución. Non teño noticias de que fose cónsul, nin que tuvese retribución. Despois hai outra mención a isto máis adiante, pero, en fin, quero decir que ele era consciente desto. Máis adiante, quero decir, no ano 59, confesalle a Piñeiro que ben necesitaba unha secretaria que non fose fea para atender o departamento dos servicios que me encomendan. Tampouco teño noticia de que esta secretaria fose ocupada por ninguén, nin fea, nin guapa, nin feo, nin guapo, naquela altura, non? Quen? A del Riego, non a min, espera. A del Riego. Bueno, a actividade máis importante, máis intensa de Paco del Riego na diáspora americana, sobre todo, ten lugar, como dixen antes, de fins dos anos 40 até principios dos 60. En un contexto político no que realmente estaban pasando moitas cousas. Antes xa, tanto nas ponencias que se expuxeron aquí, falouse da situación política antes do 46 e da situación tamén despois do 46. Hai, evidentemente, que hai unha cesura que va no 50, e a cesura é a morte de Castelao por unha parte e a fundación de toda a Galaxia por outra, pero antes dese ano 50 xa Del Riego mantivera bastantes relacións coa diáspora. Creo que esta cesura do ano 50 ben precedida xa do que pasou no 45-46, como xa foi aquí evocado, o éxito que tuvo a Alianza Nacional de Forzas Democráticas, da que forma parte o Partido Galeguista a través de Piñeiro, en dialogar co goberno republicano no exilio, tuvo éxito, no sentido de que logrou colocar a Castelao como ministro sin carteira daquel goberno, pero só por uns poucos meses, porque o goberno xeral entrou en crise a principios do ano 47, e, por tanto, a partir de aquí comezaron a diseñarse novas estrategias para o futuro, nas que a estrategia política era unha das posibles, pero non é que tiña unha prioridade. E aí foi onde se empezou a desenvolver unha estrategia de carácter, cultural, que expón, que leva a cabo Del Riego na súa relación con seus amigos argentinos, ou non amigos, ou coñecidos, e que os argentinos, os que viven na Argentina, en outros lugares, tamén corresponden. Nun texto xa antigo, que trataba das relacións entre Seoane e Piñeiro, perdón, de Seoane con Piñeiro, con outros que estaban na terra, que titulei Os héroes calados. Del Riego estaba, despois de Piñeiro, no segundo lugar, con Carballo, con García Sabela, con algúns máis, neso que Seoane chamou como héroes calados. E estes héroes calados traballaban para o futuro, para o porvir, dunha forma silandeira, pero bastante eficaz. Neste contexto no que hai que inscribir, por tanto, o labor de Fernández del Riego.
súa digamos que decisión de establecer relacións coa diáspora, como xa dixen antes, comezara na República e continuou xa nos anos 40 dunha forma moi, digamos que, intermitente. Foi moi importante o que fixo na sección galega da BBC desde 1947, porque el foi un dos autores de guións e sobre todo remesador de noticias. Entre os seus corresponsais epistolares, Alexandre Raimúndez é un dos que máis está presente, o máis citado, ou que máis evocado, de modo que isto revela que tiña unha idea moi concreta da necesidade, que xa dixera Risco no seu día, de que se non somos coñecidos fora, nunca seremos dentro. Para estar fora, para ser algo hai que estar fora. E por eso Risco desenvolver aquela tarea de relacionarse cos irlandeses, de procurar que a través de LBS que tuvera presencia a cultura e literatura galega en revistas de prestixio francesas, e así outras cousas que fixo o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 40, a principios dos anos 40, a actividade cultural máis intensa era realmente a que se facía en Buenos Aires, non a que se facía aquí, en Galicia. Desde os anos 42-43 comezan a xurdir revistas moi importantes, coas que non colabora Del Riego, pero que marcaron esa orientación, basicamente comandada por Seoane, por Cuadrado, por Lorenzo Varela, por Dieste, especialmente por Seoane e Lorenzo Varela neste caso, que foron revistas como De Mar a Mar, Correo Literario, Cabalgata, que creo que mostraban que había, xunto coas editoriais, coas coleccións que facían en MC, en Losada, coas novas, como Editorial Nova, como Botella al Mar máis tarde, como Citania máis tarde, pero coas que dixen antes, mostraban que había unha actividade cultural moi importante no exterior que tiña que ver coa cultura galega. Seoane, en moitas cartas, fala a veces queixándose, outras veces con nostalgia, desa potente actividade cultural que se fai na diáspora, que non é debidamente recoñecida na terra. Pero, en fin, este é outro asunto que non podemos ocupar agora. O que fai Del Riego, ainda sin saber desto, é que, como antes da guerra, se coñecía que as grandes entidades societarias eran as valedoras de algúns proxectos culturais e políticos da terra nai. Por tanto, diríxese ao Centro Galego, especialmente á Federación de Sociedades Galegas, que lle manda un texto orixinal para participar nun concurso, que é o que dá motivo para que por primeira vez lle escriba a Seoane dicindo, mandei isto, como dicindo, a ver se te ocupas algo disto e de movelo. Eu non sei se Seoane moveu ou non, pero o feito foi que ese texto foi premiado, que é Cos ollos no espírito, ainda que publicado un pouco máis tarde. Mentres que isto estaba facendo isto Del Riego, que tentativamente facía incursións na prensa societaria de diáspora e tamén facía moitas incursións, tiña moita presencia na prensa da terra, que era o que se cedía institucionalmente. Pode que sea un bon resumo un texto que Iglesia Alvariño lle dirixeu a Seoane xustamente en agosto do ano 47, no que dá unha referencia do que estaba pasando e do que podría pasar máis adiante. Non sei se sabéis, dice Iglesia Alvariño, que con la designación de Padre Sarmiento está funcionando el Seminario de Estudos Gallegos e que lleva publicados varios números. Na realidade, engado eu, era en cuadernos de estudos galegos, non o Padre Sarmiento o seminario non existía como tal. Está en cartera, sigue Iglesia Alvariño, hace 3 años para ser editado un libro mío con la traducción de las odas de Horacio. Está en trámites la creación de una editorial gallega de gran envergadura ligada al Instituto Padre Sarmiento, que sería Bibliófilos despois. Y se está también para crear otra en Vigo en la que aparece Alma Plácido Castro, que entendo que non sei se se refire a Monterrey ou ainda non se falaba ou se podía ser a futura Galaxia, da que aínda naquela altura non había máis que algúns conversas, algúns comentarios en cartas, etc., pero non se falaba públicamente dela, non? E concluye Iglesia Alvariño, non sei en que parará todo isto, pero el libro gallego parece que se hoy estimado en Galicia
aunque se produce moi pouco e a la hora de la verdad non se vende. Bueno, Iglesia, como facía Seoane, como facían outros, como fai Paco del Riego, pois utiliza normalmente o plural para definir os campos institucionais e culturais nos que se están desenvolvendo. E aquí isto significa que desde Galicia había que, digamos, responder a este desafío que viña de América unha vez choída ou bloqueada unha solución política dentro da oposición ao franquismo, como antes evoquei. De modo que neste panorama de viraxes, de cambios e de tentativas, en o que Fernández del Riego, que tiña experiencia política partidaria e tamén cultural, vai ser un actor fundamental para dous procesos paralelos. Por unha parte, construir unha plataforma con nome de editorial, que no futuro sería Galaxia, que permitise actuar desde a cultura, para evitar o que xa se vía ben no exilio, pero aquí tamén, evitar a desgalicización de Galicia, e, en segundo lugar, conectar de forma estable e sistemática co exterior. É dicir, deixar de ser o que Seoane chamou a condena de ser unos Robinsones lejanos. Había que deixar de ser Robinsons, tender pontes e establecer contactos. E isto é o que fixo del Riego, pero fixo tamén moita dos núcleos políticos e culturais da oposición antifranquista a fins dos 40 e principios dos 50. Que duda cabe que, por exemplo, ese famoso artigo que publicou en Buenos Aires no ano 49 Francisco Ayala, para quen escribimos nosotros, que tivo unha tardía resposta de Aranguren 4 anos máis tarde, na revista Cuadernos de Hispanoamericanos, é unha invitación a unha pregunta sobre cales son os nosos destinatarios. E 4 anos despois, hai unha resposta que dice, los emigrados queren saber algo. Pois isto que pasaba no conxunto de España, que se ten definido como a estrategia de establecer unha ponte, incluso houve unha revista que se chama El Puente, destinada a isto, é do que se ocupa del Riego a partir de fins dos 40, con Piñeiro, con outros actores, para exercer de cónsul, para conectar, e, desde logo, tamén para proxectar, e isto é moi importante, proxectar o que estaba facendo en Galicia fora de Galicia. Neste caso, na Galicia americana. Porque o labor de representación institucional e de consulado non é só para recibir, senón tamén para proxectar e para dar. E isto que fixo del Riego desde ese lugar tan importante naquela altura, hoxe é outra cousa, que era Vigo e o seu trafego portuario, e o seu lugar como se fora ahora, como é un camiño de Santiago que ten metras onde se pode parar e hai albergues e todo eso. Un dos albergues, pero un grande, que tiñen os paquebotes transatlánticos era xustamente a cidade de Vigo, onde partían ou chegaban moitos emigrantes, algúns exiliados que podían volver, algúns emigrados que eran emigrantes antigos que se socializaran no galeguismo en Buenos Aires ou en outros lugares, e aí é onde del Riego exerce un papel de acollida, de invitación a moitos xantares, o que se queixa con frecuencia. Chegan a Reo turistas da Argentina que teñen a desgracia de vivir nun porto de desembarco e ir a aturalos a todos, perder con eles o tempo de que non dispoño, e en riba gastar os cartos en estúpidas comedelas. Isto dillo a Otero Pedrallo no ano 63. De modo que era un traballo consular que foi moi intenso, que non o fixo toda a vida, despois foi feito por outros, houve xentes, fundacións, personas que acabaron facendo eso, pero nestes tempos foi moi importante. Por que era importante? Porque, xa dixen antes algo, porque da diáspora había plataforma para proxectarse, e da diáspora podía vir axuda para desenvolverse dentro. É dicir que un componente fundamental desas relacións mantidas sistemáticamente era conseguir apoio económico para proxectos do interior. Desde editoriais, hasta revistas, hasta premios, todo aquilo que tiña que ver con algunha actividade cultural está, digamos que, apoiada polas entidades societarias, sobre todo a través dos premios, onde foron premiados, xa se foi dito aquí, desde os máis vellos aos máis novos, donde se premiaron expedientes académicos da Facultade de Filosofía e Letras durante moitos anos, os mellores expedientes desa facultade nos anos fins dos 40 e 50,
onde se premiaban textos como os de Paco del Riego e outros, e non só en Buenos Aires, senón tamén en Caracas e en México. Bueno, en Caracas, sobre todo, a Casa de Galicia apoiou a edición do dicionario de Eladio Rodríguez González, 3 volumes moi importantes que constan na primeira página do libro, que está editado co patrocinio, cos subsidios da Casa de Galicia de Caracas, e así moitas outras actividades. É evidente que tamén a relación cos emigrados, coa diáspora, exilio ou non exilio, fosen exiliados ou non, facilitou un contacto personal. E ese contacto personal non se fixo só con cartas, senón tamén con viaxes. Esas viaxes foron motivo de moitos disensos tamén, e moitas consultas, e moitas diferencias. Diferencias en Buenos Aires e diferencias aquí, en Galicia. Hai que recordar que a primeira visita foi feita, a primeiro convite foi feito ao Otero Pedrallo, nunha situación bastante delicada, ele ainda estaba depurado, o sea, fora do seu posto de catedrático do Instituto de Ourense, pero houve bastante concordia en que fose el, porque tamén houve, digamos, uns informes, non digo positivos, pero non negativos das autoridades naquela altura para que pudese viaxar. Estes informes estarán presentes bastantes veces no que eran os viaxeiros a Buenos Aires, fose el, fose Paz Andrade, fose García Sabel, fose Bouza Brei. De Bouza Brei, por exemplo, se buscou un informe bastante oportunista, digamos, ou con un fin instrumental, dado que se estaba abrindo un expediente disciplinario como magistrado da Audiencia de Oviedo, se lle preguntaba á embaixada desde Madrid, se lle preguntaba desde o Tribunal Supremo, se lle preguntaba á embaixada en Buenos Aires cual fora a conducta deste sujeto durante a súa visita en 1952. Non obtuveron grandes resultados daquela, pero o feito é que se produceu esta información. É no caso del Riego tamén. E del Riego hai 2 folios de informe da policía, da embaixada, no que se dicen perlas bastante interesantes, como que deu conferencias de carácter separatista gallego en diversos centros, pero que se negou a conferenciar na Federación, organismo separatista comunista, e que únicamente aceptou unha cea homenaxe no domicilio do destacado separatista gallego don Manuel Puente, na que estaban presentes, alén del Riego, Puente e outros máis, Abraire, etc., Rafael Alberti e Luis Seoane, que eran, naturalmente, galleguistas, separatistas e comunistas. Logo, hai outra información máis sobre propio del Riego, pero que non é fácil de confirmar, por tanto, deixámola aí nun pequeno limbo do que puido pasar. Aí non lle pasou nada. Si a súa acción foi movida porque estaba advertido de que pasara con outros, ou foi movida porque el pensaba así. Eu inclino a pensar pola primeira opción. Bueno, neste contexto, entonces, en o que el inaugura unha sección na revista Galicia do Centro Galego de Buenos Aires, que sería bastante permanente hasta os anos 60, que vai acompañada dunha delegación expresa da directiva do Centro Galego como representante do Centro Galego, que era a principal entidade societaria da diáspora galega, en Galicia. De modo que ele exercía non só labor de epistolar e de corresponsal, sino que existía, realmente era o cónsul do Centro Galego en Galicia. E aquí, con esta encomenda, coa que el empeza a colaborar cunha sección que en principio chamase Galicia cada 30 días, logo inaugura outras colaboracións máis extensas, na que non só dá conta da actividade cultural que sucede en Galicia, senón, sobre todo, da Fundación de Bibliófilos, por exemplo, da Constitución do Padroado Rosalía de Castro, de como está evoluindo a universidade e se volve a rescatarse ou non a actividade do Instituto de Estudos Portugueses e do Instituto de Estudios Regionales, que sí e que non, pero, en fin, foi no ano 49 cando isto comezou a moverse un pouco. Fala das reunións do Padre Sarmiento, como viñan na prensa da época tamén, que se facían reunións semestrais, máis ou menos,
Naturalmente, fala da Día de Galicia, que comeza a funcionar, xa no ano 49, menciona a súa tradicional misa en Santo Domingo e unha actividade máis intelectual, digamos, no Salón Artesoado do Colexio de Fonseca. Ademais de todo isto, Del Riego non só escribe el mesmo, senón que fai escribir a outros. É dicir, que é o soporte mediante o cual moitos outros intelectuais galeguistas envían, a pedido de Seoane, ou a pedido de Blancamor, pero sobre todo de Seoane, envían opinións, saúdas de fin de ano ou cousa parecida, para a audición Galicia Emigrante ou para a propia revista Galicia e así outras cousas. De modo que durante os primeiros anos 50 as crónicas del Riego están constantemente presentes na prensa porteña, na prensa societaria. Algúna vez escribe en xornais que non son societarios, pero máis ben en Caracas do que en Buenos Aires. En Caracas, sobre todo en El Universal, onde Silvio Santiago tiña certa man, chegou a publicar algúns artigos pedidos precisamente para isto. O seu cometido fundamental era, sobre todo, dar conta do que se estaba facendo aquí, das exposicións de arte, fala incluso dunha precoz exposición de arte do fillo de Díaz Baliño, é dicir, de Díaz Pardo, da polémica que se desenvolveu naquela altura entre os que promovían unha historia de Galiza subvencionada, subsidiada por Manuel Puente, e os que responderon desde o Instituto Padre Sarmiento, desde o CSIC, coa Galicia histórica, que foi un caso bastante notable non de disensos productivos, sino de confrontación estéril, porque saíron debilitadas os dous proxectos, aínda que hai que decir que o proxecto de Historia de Galiza finalmente saiu, tarde, pero saiu, e o proxecto de Galicia Histórica só se leu na democracia na Fundación Barría de la Maza como libros publicados así dunha forma a contagotas a partir do ano 76-77, cando era director ou coordinador da colección de catalogación da Galicia Histórica dentro das publicacións da Fundación Barría, Filgueira Valverde. En fin, dá conta, por tanto, do que pasa aquí, de que chega Otero Pedralla á universidade, e incluso se fai referencia a algo que ainda non temos, pero algo que debeu ser unha petición de Castelao no leito de morto, unha cousa parecida, que era a creación en Galicia dun museo do mundo céltico, que se iba a instalar na Coruña. É unha noticia que ten algo de interese, porque resulta que o amigo personal e político de Castelao, que era Manuel de Irujo, publicou un pouco tempo despois de morrer, que despois de facer un acto moi importante de recoñecemento a Castelao en París, onde non foi nadie do Partido Galeguista, por certo. E debía mandar algo Xoán Plá, pero finalmente non foi ali. Manuel Irujo fai referencia a esta idea porque publica un artigo no ano 50, fins do 50, que se titula Los muertos mandan. Non cita a Castelao, pero cita a necesidade que ten Galicia de cumplir un mandato de crear un museo do mundo céltico, de modo que isto estaba máis que na orden do día do que se estaba cocendo naquela altura. Bueno, hai que decir, que isto xa casi é un detalle que non fai falta resaltalo, que as noticias e as textos e as publicacións en forma de artigo de prensa de Fernández del Riego non iban ni moito menos asinadas co seu nome. É dicir, que na súa maior parte estaban asinadas con pseudónimos, ben de Cosme Barreiros, que está aquí cerca, ou ben de Salvador de Lorenzana, que está ainda máis cerca, non? Só de vez en cando era un tema máis xenérico ou máis tipo artístico, cultural, el asinaba, tanto aquí en Galicia como en Galicia Emigrante, co nome de Francisco Fernández del Riego. Só cando facía algunhas glosas, por exemplo, das súas cidades queridas, por exemplo, Compostela, cidade de piedra, que non debía molestar a ninguén, ou Mondoñedo, cidade del silencio, ou cando daba algunhas noticias académicas máis ou menos relevantes pero que non tiñen contido político. En fin, as súas colaboracións, por tanto, coa prensa do exilio foi moi intensa até o ano 55-56,
Foi moi intensa desde o punto de vista das publicacións societarias, tanto en Buenos Aires como en Caracas, e logo culminouse co que xa contou antes Pablo García, a súa participación moi importante na revista Galicia Emigrante, porque a Galicia Emigrante, dirixida por Seoane, que durou 5 anos, uns, se non estou equivocado, 35 ou 36 números. 37, bueno, andaba cerca. Quero dicir que colaborou casi todos os números, dunha forma directa ou indirecta, mediante artigos, mediante entrevistas que lle permitiron colocar entre a comunidade que lectora de Galicia Emigrante ou a comunidade galega que escoitaba a radio, o programa de radio Galicia Emigrante, que lle permitiron colocar os nomes e as obras de moitos colegas galegos que traballaban neste propio campo. Ali, por exemplo, está mencionado todo o Grupo Galaxia: Piñeiro, García Sabelo, Otero Pedraio, Carballo Galero, Joan Ledo, Penzol, Fole, Franco Grande, Río Barja ou Xoana Torres, pero tamén xente que estaba un pouco á marxen de sendo galeguista, como Gómez Román, Ferro Cousela, Bouza Brei, que militaba máis no Instituto Padre Sarmiento, Díaz Pardo, que estaba xa a punto de dar o salto do charco. Precisamente en Galicia Emigrante fais unha, digamos, entre aspas, unha operación de dar a conocer a este rapaz, o fillo de Díaz Baliño, en Buenos Aires, primeiro para facer unha exposición de cerámica, e segundo para abrir, ou polo menos para dar a coñecer, o proxecto que estaba máis ou menos elaborando Núñez Búa, para o que chamou a Díaz Pardo, da futura fábrica de porcelanas de Magdalena, ao sur, 100 kilómetros al sur de Buenos Aires, donde non sabemos lo que hacíamos, diría unha vez o propio Isaac Díaz Pardo. De modo que, a través destos artigos, creo que o que fixo Paco del Riego foi realmente non só manter engrasadas as relacións, senón tamén proxectar a cultura galega nun mundo que lle era sensible, que podía apoiar, que subvencionaba, que patrocinaba, que subsidiaba, e que realmente sin el non era fácil levar os proxectos culturais dentro de Galicia. Deixei o panorama de Galicia nos anos 47 e 48, cando estaba a punto de crearse Bibliófilos. Bibliófilos Galegos foi unha grande aposta editorial, que tiña ademais un apoio oficial, e que, na miña opinión, expresa a creación dun fortísimo grupo cultural de carácter regionalista que actúa en Galicia dos anos 40, primeiro transformando os seminarios todos galegos en Instituto Padre Sarmiento, pero mantendo basicamente a estrutura que tiña o seminario en lingua española, en lingua castelán, non en lingua galega. Basta ver cuáles son os directores de seccións no ano 35, por exemplo, nos seminarios todos galegos, e os directores de seccións no ano 45 ou 46 do Instituto Padre Sarmiento, para ver que, salvo Castelao, que non podía estar, a maior parte, incluído Otero, incluído Risco, incluído Filgueira, naturalmente, incluído Xocas, en fin, e moitos outros, están nese elenco de directores de sección do Padre Sarmiento. De modo que a aparición do Sarmiento e dos Bibliófilos foi unha aportación moi importante coa que se enfrentaron os que estaban matinando dialogando sobre a necesidade de crear outra alternativa editorial, porque Bibliófilos realmente reunía, digamos que os representantes do saber máis erudito, máis arqueolóxico, diría Seoane, máis tradicional, máis conservador, formaba parte desa idea regionalista que foi moi común na España do momento, que era a versión galega, pero distinta do que se fixo en Cataluña e no País Vasco, porque en Cataluña, que tiña sido desleal aos golpistas, a partir do 39, e sobre todo dos cataláns de Burgos, creas unha corrente cultural bastante importante. Bueno, basta xa mencionar unha revista de nome inequívoco como Destino, para entender que era o que se quería facer en Cataluña, é dicir, recuperar a perda feita pola catalanización ou desespañolización da época da República e da Guerra Civil. No que en Cataluña non bastaba con decir
facemos unha cousa a continuidade do Instituto de Estudios Cataláns. Era necesario facer outra cousa. E así, o Instituto de Estudios Cataláns mantívose, podemos decir que en terreno privado, en terreno particular, durante moitos anos, sin poder sacar a cabeza á luz. E no caso vasco, aínda máis, porque o caso vasco era un exemplo de deslealdade tamén, non tanto desde a esquerda, sino mesmo dos conservadores do Partido Nacionalista Vasco, católicos. E, por tanto, a mensaxe era facer unha Vasconia españolísima. Unha Vasconia que sería o fundamento do propio sistema cultural franquista. En Galicia non fora desespañolizada nesa medida. Por tanto, esa adaptación vagamente regionalista e vagamente galeguista, que representaría, poñamos, Filgueira e moitos outros, estaba presente. E o grupo de bibliófilos foi moi importante. Nel participou mesmo na primeira fase del riego, foi membro de bibliófilos, falou de bibliófilos na prensa, foi membro dos xurados dos seus primeiros premios, pero un membro que traballou casi como un cabalo de Troia en contra. Porque hai que recordar que os dous premios concedidos por bibliófilos en 1950, 51, foron premios que foron atribuídos, no fondo, a dous expresidiarios. Un presidiario convicto e confeso, xa na guerra, despois da guerra, como era Carballo Calero, e marxinado da vida pública até o ano 50, que foi para Fingoi, e un presidiario, que foi na posguerra, que era Piñeiro. Carballo era autor da única novela escrita en lingua galega, que non a prohibían as bases, pero non pensaban que isto pudera suceder. Claro, un xurado no que estaba del Riego, estaba Borobó, estaba Otero, pois era fácil esperar que así sucedese. Aquí, Deus escribe dereito con renglóns torcidos, ou ao revés. No sentido que, cando faz o xurado, faz o premio. O sea, faz a decisión, non? E o mesmo sucede co premio de traducción que é concedido a Celestino Fernández de la Vega e a Piñeiro, que son os autores da traducción do cancionero céltico de Pocorni. De modo que este era o panorama cando empeza a actuar en relacións coa diáspora del Riego. E é nese contexto no que comeza a formularse o proxecto nunha nova editorial. E esta editorial acabaría sendo non Monterrey, que tamén xa existeu un pouco antes, sino en Galaxia. E Galaxia é editorial que comparte obxectivos en gran medida con Monterrey, pero que é un proxecto distinto. Un proxecto que é cultural, pero tamén político, que se separa expresamente de bibliófilos e do grupo do Sarmiento, que se fai en certo modo contra os bibliófilos, non só nos seus contidos, nos libros que editaba, sino tamén no seu estilo, é dicir, que non editaba libros do século XVI, XVII con reedicións luxosas, senón que procuraba crear un novo gusto literario e crear un novo estilo e tamén transformar a lingua, decidir claramente, que isto foi un pouco máis tarde, como as linguas definen as literaturas. Por tanto, si para ser un literato galego hai que escribir en galego e non escribir en castelán. Que isto no fondo é o que está anunciando o Premio Bibliófilos do ano 50, que hai unha novela en galego, esta é literatura galega, ou esta é novela ou romance en galego. Os outros son galegos de orixe, sí, estaba Elena Quiroga, estaba Vitoria Fernández España, estaba, non sei se Álvarez Blázquez, me parece, pero estaban escritos en castelán, non en galego. E no que avanza a editorial Galaxia é justamente nesta dirección, é que permite facer, digamos, unha literatura e ter unha editorial na medida do posible, porque tamén tiña que editar en castelán, que fose progresivamente editada en galego e que fose definindo a literatura e a cultura galega a que se fai no idioma galego. De modo que nestes nomes que participan en Galaxia, en fin, que son conocidos por todos, pois está, eu creo que non só o máis importante que hai aquí, sino tamén unha mensaxe cara á diáspora. De feito, que estuvese presente a Braira, na foto
na celebración do Hotel Compostela de constitución da revista da editorial, non é, creo que, signo menor de como estaba intentando conectar uns e outros entre sí. Claro que a Braira ven a España quizá con outros motivos, especialmente un motivo comercial, para vender as cruces de pedra na Galiza, que se acaba de editar en Buenos Aires, xa morto Castelao, pero traía unha cantidad bastante notable de primeiras páxinas que foran asinadas por Castelao antes de morrer, e impresas, por tanto, antes de morrer, que lles fixo entrega a algúns dos compradores dos orixinais que despois se suscribiron a esta obra, a compra da obra Cruces de Pedra na Galiza. De modo que os disensos e os conflictos que despois aparecerán teñen que ver tamén con rutas distintas desde o punto de vista da acción cultural e das institucións culturais. Non estaba aínda formado, pero será resultado destos disensos e destos debates, estas discusións, un terceiro grupo cultural moi importante, que hoxe xa podemos decir que non existe, que era o grupo do Laboratorio de Formas e o grupo Sargadelos a través de Edicións do Castro e outras actividades, non? Este grupo realmente nace na conxunción de Seoane e Díaz Pardo, ou de Díaz Pardo e Seoane, non se expresa xa até os anos 60, de feito, 1963, podemos dicir que a data emblemática de aparición das Edicións do Castro e tamén oficialmente do Laboratorio de Formas de Galicia, pero parte do seu contido, parte da súa estrategia editorial, non ten tanto que ver coa lingua, que tamén, pero non tanto, senón coas ideas políticas, especialmente cun esquerdismo e cunha sensibilidade cara ás posicións do que foi xa en Buenos Aires a GUEA, é dicir, a Asociación Galega de Universitarios, Escritores e Artistas, que desde os anos 55, 56, 57, comeza a funcionar como un grupo cultural importante en Buenos Aires. Deixo xa fora do panorama o que sería a relación del Riego e o Grupo Galaxia co novo nacionalismo que a partir dos anos 63, etc., que isto merecería outra explicación, pero que sería longo de contar. Bueno, vou resumir entonces xa como fase final algúns dos que eu considero os conflitos ou os disensos quizá productivos, outras veces estériles, que tuveron lugar entre estes dous grupos de intelectuais que están na terra, que están na diáspora, e que aparentemente teñen funcións e obxectivos converxentes, pero non siguen camiños que non sempre son converxentes. Estes debates realmente non aparecen hasta o ano 56. Teñen que ver, primeiro, que xa se foi aquí evocado, con o Congreso de Emigración Galega convocado en 1956, valéndose tamén do centenario do banquete de Conxo, que realmente inaugura unha fase de desencontros, disensos ou críticas que, en cambio, por exemplo, no ano 54, cando se desenvolveu a batalla polo idioma no Congreso da UNESCO en Montevideo, que sumou ben o profesor Alonso Montero, a unidade fora moi estreita. De modo que nos 56 aparece como un primeiro gromo de distancias, eso que Seoane chama disparate, aínda que recoñece, por exemplo, Prada e Seoane, que era o temario do Congreso estaba espléndidamente ben feito porque fora feito por Tobío. Para salvar a Tobío e non enfrentarse con ele, dice, quizá sorprendido en su buena fe, que é o que se dice sempre cando non queres romper con a quen estás criticando, non? Hai que dicir que Tobío deu explicacións por carta do por que o fixera, e, por tanto, non houve ocultamento, pero é evidente que houve ese inicio de ruptura que non chegou a tal, porque, a fin de contas, a foto oficial do Congreso de Emigración é a foto que podía firmar a GUEA, porque están os grandes representantes desde Valenzuela, Seoane
Baltar e outros máis nesa foto, pero indica que aquí algo estaba sucedendo. E que algo estaba pasando aquí, pero estaba pasando tamén no resto do mundo, non? Porque dos anos de mediados dos 50 as guerras culturais foron cada vez máis intensas en un lugar e noutro. O segundo punto non me pararei moito nel, porque se foi ben explicado por Pablo García, é o asunto de Baltar, especialmente o asunto da presencia da Agüea dentro de Galicia, non? O sea, a tentativa de Baltar de crear unha delegación da Agüea en Galicia. A verdade é que o proxecto de Antón Baltar, que non está desenvolvido, pero está intuído naquilo que se dice, nas cartas que se escriben, etc., era un proxecto que creo que merecería ser máis estudado. En parte está non tanto no que dice Baltar, ni no que dice Del Riego, ni no que dice Piñeiro, senón nas relacións que ten coa Agüea outras persoas como, por exemplo, Valentín Paz Andrade. Valentín Paz Andrade, neste conflito, é moi importante porque é o convidado ás xornadas patrióticas do ano 57, convidado nunhas situacións persoais extrañas, estaba no cárcere desde un mes antes, saíu 3 días antes de poder coller o avión para Buenos Aires, estaba no cárcere por un motivo que está un pouco confuso polos propios protagonistas. Eu non sei, non teño información suficiente para determinar que o que pasou, pero o que é claro é que Del Riego de falar de Valentín máis ou menos normalmente pasa a falar de o de Lérez, e cando lle pon un alcume Del Riego é que algo sucede. Por tanto, o de Lérez para aquí e o de Lérez para cá. Todo viña a conto do famoso solto publicado na revista Industrias Pesqueras, que deu lugar a unha queixa do Ministerio de Marina e, por tanto, tamén a unha acusación á revista e a decisión de encarcerar o seu director porque non decía quen fora o autor dese solto. Non está claro que nesta negativa lle parezca mala Del Riego, porque a negativa estaba protexendo. Non era el foi o que levou que foi o que pasou un mes no cárcere. Tampouco pode afirmar que Del Riego fose o autor do solto, como traballador na revista. Pero, en fin, isto abreu bastantes fendas dentro da relación persoal de Del Riego con Paz Andrade, de Piñeiro tamén e outros con Paz Andrade, pero, sobre todo, abreu fendas que se proxectaron á diáspora. É dicir, que Paz Andrade apostou por a Agüea, apostou por apoiar a Baltar, a Valenzuela, a Seoane, naturalmente, a Blanco Amor. Eran distintos, pero cada un exercía un papel converxente neste punto, tanto é así que eu creo que a revista de Economía de Galicia, feita por Galaxia, é a resposta á previsión que manexaban Díaz Pardo, Paz Andrade, a Baltar e Seoane de crear o que se chamaba un Instituto de Economía ou de Estudios Económicos. Esa necesidade que despois será verbalizada por Isaac moitas veces, pero por máis xente, de que era preciso coñecer a realidade de Galicia. E para coñecer a realidade de Galicia temos que ter instrumentos. Non basta con facer artigos no periódico. De modo que o Instituto, esta ante a previsión dun posible Instituto de Economía, do que fixo un estatuto o propio Paz Andrade, copiados de algúns centros existentes en Madrid, en Valencia e en Cataluña, era probable, pero non foi viable. E a revista de Economía de Galicia creo que foi neste sentido unha resposta clara a isto. De feito, a apertura dunha bibliografía económica que se encargou a Río Barja e a adición de moitas tesinas dedicadas ás comarcas naturais de Galicia, que publicáronse máis dunha dúcia, fixáronse moitísimas na facultad, pero moitas delas non foron publicadas e outras sí, responde a idea non só de ser un parachoque, senón de crear un discurso económico dentro dunha editora basicamente literaria. E a coller a Misión Biolóxica de Galicia
e, sobre todo, de algún modo, segarlle a erva ao que estaba facendo Paz Andrade coa CEPAL e cos seus cursos da FAO, da orientación pesqueira, a súa conexión cos economistas da FAO, que eran os referentes, non eran os grandes referentes de economía, pero sí importantes referentes, con este sesgo de as rexións económicas, na que despois será, sobre todo, Xosé Manuel Beiras, que é máis José Luis Blanco e outros, pero sobre todo Beiras, e depois Cambre Mariño e tal, os que enchan as páxinas desta... Sí, xa me parecía a min que ia pasar. Bueno, deixo sol e deixo para outro día algunhas consecuencias deste debate. Claro que este debate bloqueou o Instituto, pero tampouco a Revista de Economía de Galicia puido consolidarse, pero tuvo 10 anos de vida, e se non tuvo máis foi, según Del Riego, a que Illa Couto non escribiu nin as presentacións nin recolleu os orixinais que había que facer, que tiña que facer Del Riego. Non sei se é por domo súa cando fai estas queixas ou era realmente verdade. Finalmente, vou dedicar 2 minutos ao que me parece o disenso máis importante e estratégicamente o máis relevante, que é que ten que ver coa AGUEA, pero que vai máis alá, que é o disenso co Consello de Galiza e co que eles representaban, e sobre todo coa delegación do Consello de Galiza en Europa. Porque o disenso co Consello de Galiza ven de vello. Xa foi nos anos 40, xa no diálogo de Castelao cos galeguistas do interior hai referencias non explícitas, algunhas, pero poucas, a que non recoñecen autoritas do Consello de Galiza para facer a labor de oposición que está facendo o Partido Galeguista, os gromos, os xóvenes do Partido Galeguista dentro de España franquista. De modo que nos anos 50 o Consello, morto Castelao, quedou hibernado, con certa sorna, dice un texto, supoño que escrito por Piñeiro, que dice, o Consello leva 8 anos morto con presidente morto desde hai 8 anos tamén. Porque sigue sendo presidente, hasta que desapareceu o Consello, foi presidente Castelao. Quen se facía cargo do Consello era o secretario Alonso Ríos. Tamén hai algunhas notas nas cartas de Piñeiro, del Riego, bastante críticas con isto. Pero o que iba, chegado un certo momento na que a oposición antifranquista mudou de estrategia tamén en Europa, estableceu unha vía máis, primeiro de conexión co interior, despois de facer actividades dentro dos congresos políticos que se organizaban en Europa, e isto, ao final, foi o Congreso de Múnich do ano 62, algúns membros do Consello de Galiza pensaron que era conveniente ter unha delegación en Europa. Esa delegación parece que foi idea de Suárez Picallo, pero creo que tuvo un artífice moito máis simple, que foi Valentín Fernández. Ese Valentín que se van a chamar Val Capone. Este Valentín Fernández, por lo que eu sinto certo aprecio, porque a fin de contas era neto dun home de Vilalba, era primo carnal de Fernández Albor, cousa que se coñece mal, ou pouco, pois que foi grande dirixente dos sindicatos peronistas até o ano 56, que viaxou moitas veces a Europa, a OIT, meteuse no Consello de Galiza. E como dicía Prada, dice, é un rapaz, é moi entusiasta, moi activista, mete a pata, pero traballa moito. Pois así é como, por esta vía, o Consello se dirixe a César Albajar, que estaba en París, para que actuase como representante do galeguismo da Irmandade Galega que existía en Buenos Aires e do Consello de Galiza nas reunións que se pudieran celebrar en Europa. Como dice él, para la representación gallega en las asambleas, congresos de Europa, porque la nueva Europa se está forjando en París y Ginebra y no en Buenos Aires ni en Cochabamba. Era verdade. É dicir, que a nova política para España se estaba forxando en Europa. É moito menos en América, é moito menos ainda en Buenos Aires, que era un lugar no que casi ninguén pensaba. Porque Buenos Aires xa ficara, incluso no cerne dos anos 40, ficara bastante á marxe do que era o protagonismo de México,
o protagonismo de Estados Unidos e o protagonismo de Francia e, sobre todo, de Inglaterra. De modo que, neste punto, a representación galega foi confiada a unha persona de pouca trayectoria galeguista. De feito, abogara era anti-autonomista, anti-galeguista nos tempos da República, pero fórase transformando, as derivas das persoas son correctas moitas veces, fórase transformando cara a unha aceptación da cultura galega. Editou un libro memorable que poucos exemplares parece que existen, no ano 53, 54, naquela editora que chamábase Medulio, de París, e, por tanto, comezou a ter algún tipo de credenciais para ser delegado do Consello de Galiza en Europa. Desta idea, Del Riego ten noticia porque lle chega unha carta de Albajar dicindo que teño isto. E convidaron a isto. E logo, dille a Piñeiro, chegou isto, que facemos? Conviña que dixeses algo sobre a carta de Albajar para lle respostar, pero isto dillo tempo andado. Así que quedaron como bloqueados, non tiñan unha resposta clara para facer. Por qué? Porque en gran parte non confiaban no Consello de Galiza. En certo modo tampouco confiaban nas propias plataformas do movimento europeo e dos consellos federais vasco e catalán e español que estaban actuando en Europa desde o ano 50. De feito, o Consello Federal Galego só se constituye no ano 1977. É dicir, un ano antes de que se disolva todo. Promovido, entre outros, por un que despois foi director xeral da Xunta de Galicia de Relacións con Europa, Santiago Gómez Reino. Pero isto xa está fora de foco. É dicir, que a representación en Europa foi rexeitada de forma expresa. Dícenos nos documentos da Rosaleda: o Consello non cativo, nin ten raíces na terra, non nos representa. Todo o que sexa política galega debe emanar da realidade vital espiritual do propio povo galego. Toda a reivindicación da República, do Estatuto, etc., é unha entelequia. Dependerá do que suceda na confrontación política antes ou despois, claro, da morte de Franco, de modo que o Consello estaba nunha vía morta, según a diagnose do interior. E isto que, en certo modo, les imposibilitou alimentar al Albajar e ao seu fillo, que sería o sucesor, nesa representación do Consello de Galiza nos movimento europeo. Isto non quere dicir, e con isto concluyo, que o grupo Galaxia, basicamente Piñeiro, non tanto Del Riego, ficase á marxe desta presencia, porque se se ve o epistolario Del Riego e de Piñeiro, vese que os corresponsais son moitos casos comuns, pero aqueles que son máis políticos, e sobre todo máis políticos en Europa, son de Piñeiro. E os que son máis culturais e políticos de América, compartidos, pero máis, ou a veces máis, do propio Del Riego. De modo que Piñeiro desenvolveu esa tarea dunha forma, eu creo que bastante singular, sin moitas ferramentas, sin unha organización detrás, e isto explica o que despois pasou. De modo que, en definitiva, que nos queda do Del Riego cónsul, do Del Riego representante do Centro Galego, do Del Riego, en fin, amigo e conexión coa diáspora? Pois quédanos unha figura neste sentido bastante central. Non desenvolveu unha labor, digamos, a paralela ao que desenvolveu no mundo catalán, pero un pouco antes, Joan Estelric, antes de se volver franquista, nin desde logo podría ser comparable, ainda que quizá máis a todas as actividades que desenvolveu con outra orientación, naturalmente, Julián Gorquín, no Congreso pola Libertade de Cultura en París, no que repartía xogo para un lado e para outro, artigos aquí, artigos acolá, publico en América, publico en Europa, mando unha carta a España, mando unha carta a México, etc. Del Riego non tuvo esa posibilidade, pero non lle quita que podamos definir como un actor esencial do proxecto cultural central da cultura galega no franquismo, e tamén despois, pero sobre todo no franquismo. Se recuperamos esa imaxe de tres grandes grupos, bibliófilos, Galaxia e Edicións do Castro, Galaxia desempeña realmente un papel central no que o xefe de máquinas e moitas outras cousas foi Del Riego. Tuvo a virtude de que foi capaz de
conseguir que Piñeiro lle axudase moito. Moitas cartas que el recibe mándalle a Piñeiro para que lle diga que hai que facer. É dicir, que é explícito nese sentido, non se garda da xerarquía intelectual, non da xerarquía política, que non había, da xerarquía intelectual de Piñeiro, pero, a fin de contas, el desenvolve esa tarea que só lle faltou un pouco desenvolver, creo, no conflito coa Cuea, nas relacións con Paz Andrade, e quizá tamén na recuperación, probablemente, de Filgueira, que sería pois un triunfo naquela altura. Pero, en fin, non se pode facer todo na vida, despois de miles e miles de cartas escritas, de miles de probas corrixidas, de centos de libros pasados por diante del, de centos de conferencias, de centos de comedelas, sin secretaria. Que máis se lle pode pedir a este home ilustre de Vilanova de Lourenzán? Gracias.